Ola, que tal, señoras e señores? Moi boas noites, benvidos, benvidas un venres máis ás Pontes. Hoxe, tempo agora para repasar estes últimos 7 días da actualidade da nosa vila e comezamos falando de emprego, porque o Goberno Municipal daba conta das cifras de desemprego deste último mes de novembro, unhas cifras que nos deixan unha importante baixada no número de persoas desempregadas aquí nas Pontes. As Pontes pechou o mes de novembro tamando unha nova baixada nas cifras de desemprego. Segundo os datos oficiais do Servizo Público de Emprego Estatal, correspondentes ao pasado mes, a cifra actual de persoas demandantes de emprego foi de 262, un 19,6% menos que en outubro, cando se registraron 326 persoas demandantes de emprego. Unha baixada no total de 64 persoas que reforzan a tendencia actual que se rexistra no municipio e que dende novembro de 2021 reduciu a metade o número de persoas desempregadas, pasando alrededor de 500 ás 262 da actualidade. Todo isto nun contexto no que tamén se registraron novidades con respecto ás cifras de poboación, xa que o municipio volveu gañar habitantes por primeira vez dende 1989. E que, segundo os datos do Instituto Nacional de Estatística, publicados a pasada semana, As Pontes ten un total de 9.787 habitantes. En relación a estas cifras, o alcalde das Pontes deu conta da súa satisfacción, sobre todo en relación á caída do paro no municipio. Uns datos que, tal e como apuntou Valentín González Formoso, están moi por debaixo da media que correspondería ao concello segundo a súa poboación. O primeiro DIL comparou as cifras locais con concellos da contorna cunha poboación semellante e explicou que As Pontes está por debaixo de Pontedeume, por debaixo de Cedeira ou de Fene. Para Formoso, estes datos evidencian unha dinámica de creación de emprego moi importante e subliñou que é necesario continuar nesta senda, pelexando cada proxecto, pequeno, mediano ou grande, porque todos son necesarios e todos suman. O alcalde incidiu en que os polígonos industriais do municipio se atopan hoxe prácticamente ao 100% da súa capacidade, dando emprego a máis de 3.000 persoas de toda a comarca, o que, a seu xuízo, é a proba do papel tractor do municipio das Pontes na economía tanto da comarca como de toda a comunidade galega. Así mesmo, salientou a importante expansión de empresas asentadas nos polígonos como Alia de Estil, que pasou dunha vintena de empregados a máis de 130, Delicias Coruña, con máis de 220 traballadores e traballadoras, ou Intacta, con máis de 110 enxeñeiros e enxeñeiras nunha instalación que hai 5 anos estaba sen actividade. Por outra banda, González Formoso tamén puxo en valor os proxectos medianos e máis pequenos, que son responsables dunha parte moi importante do emprego no país e os que hai que seguir respaldando. E que, segundo explicou, o Concello das Pontes seguirá a traballar para atraer novas inversións e apoiar o tecido empresarial local que axuda a crear e consolidar emprego estable no municipio. E tamén o Goberno Municipal facía balanzo estes días do éxito da campaña da Deputación da Coruña Merca na Vila. As Pontes foi o quinto concello da provincia da Coruña onde se realizaron máis transaccións grazas a esta iniciativa da Deputación que vai ter continuidade en 2026. A campaña Merca na Vila, ideada pola Deputación da Coruña para impulsar o comercio en proximidade nos concellos con menos de 20.000 habitantes, pechou a súa primeira edición cun éxito sen precedentes. É que as expectativas do goberno que dirixe González Formoso foron superadas ante a gran acollida dun programa comercial no que as cifras falan por si mesmas. Así, dende o 20 de outubro e ata o 3 de decembro, período no que se desenvolvía esta iniciativa, se descargaron 93.453 bonos de 100 euros cada un. Realizáronse case 300.000 compras entre os 1.080 establecementos participantes en toda a provincia e se mobilizaron 16 millóns de euros. Cifra de récord para unha iniciativa que foi do máis seguida na nosa vila, na que participaron 46 negocios de todo tipo e cun retorno económico fora do previsto, con 850.000 euros e preto de 16.000 vendas neste mes e medio. É que As Pontes foi un dos concellos nos que Merca na Vila foi todo un revulsivo comercial, ocupando xunto con Betanzos a quinta posición na lista de municipios con maior gasto grazas a esta campaña. Noia, con máis de 29.000 operacións e un saldo final de 1,7 millóns de euros, foi o concello no que se produciu unha maior movilización de capital, seguido de Boiro con 1,4 millóns de euros e Ordes e C con algo máis de 1,1 millón de euros cada un. Seguidamente teríamos Betanzos e As Pontes con 850.000 euros e con máis de 500.000 euros gastados que darían a Pobra do Caramiñal, Melide, Arzúa e Padrón. Ante estas cifras, o presidente da Deputación da Coruña xa anunciou que Merca na Vila vai ter continuidade, non só polo seu retorno na economía local, senón tamén como ferramenta para concienciar a cidadanía do importante papel que xogan os establecementos de proximidade na xeración de emprego e no impulso da economía dos concellos máis pequenos. Valentín González Formoso explicou que este programa ten moita vida por diante e que xa se está a traballar xunto coa Federación Galega de Comercio nunha campaña aínda máis ambiciosa para o ano que ven.
Seguimos, pero iso sí, ímonos agora aos Estados Unidos, onde un proxecto vencellado coa cunca do río Eme, restauración neste caso do lago de As Pontes, vente obter un prestixioso premio, o Leventhal City Prize, e que por primeira vez vai ser axudicado a un proxecto de fora de Norteamérica. O proxecto Cunca do Río de Eume, unha paisaxe enerxética, ven de ser recoñecido co premio Leventhal City Prize, que cada ano concede o Massachusetts Institute of Technology coa fin de respaldar equipos interdisciplinarios que desenvolvan novos modelos de transición enerxética ecolóxica, equilibrada e socialmente xusta. A proposta, ideada polo arquitecto Roy Salgueiro, xunto con Aurora Armental Ruiz e Stefano Curlo Walker, ambos pertencentes ao estudo Compostelán Star, e o enxeneiro fotógrafo de arquitectura Luis Díaz, vaise desenvolver en colaboración directa co Concello das Pontes e a Deputación da Coruña, e por primeira vez recae este galardón nunha proposta de fora dos Estados Unidos. Na man deste premio, dotado con $100.000, financiaránse 3 anos de traballo durante os que se van realizar labores de investigación, participación cidadá e prototipado de solucións enerxéticas innovadoras. Con respecto á intervención, que terá como epicentro o ámbito municipal das Pontes e a cunca do río Eume, o obxectivo é desenvolver unha implantación ordenada das enerxías renovables, buscando conciliar a produción eólica, solar e hidroeléctrica cun uso equilibrado do territorio. Ao mesmo tempo, impulsará 3 proxectos piloto de xeración descentralizada que explorarán novas tecnoloxías a pequena escala baseadas en recursos locais, fáciles de manter e capaces de xerar impacto económico e tecnolóxico na contorna, o que busca demostrar como é posible compatibilizar a produción de enerxías renovables coa preservación dos valores ecolóxicos, paisaxísticos e culturais. O proxecto combina así diversificación enerxética, participación da cidadanía, emprego de materiais e empresas de proximidade e un deseño que integra enerxía e paisaxe como componentes inseparables dun mesmo sistema territorial e, segundo apuntaron no propio Concello, supón tamén unha oportunidade histórica para situar o municipio na vanguarda da innovación enerxética e da planificación territorial sostible. Máis cousas, porque xa podemos visitar, neste caso no Centro de Interpretación da Mina, a mostra fotográfica impulsada pola Asociación de Estudos Históricos UME e que ten as mulleres, neste caso vinculadas con Endesa, como principais protagonistas. Pensar no traballo que durante 4 décadas se desenvolvía na mina das Pontes lévanos por inercia a figura masculina e que durante os 40 anos que este xacemento estivo en explotación, a presenza masculina sempre foi aplastantemente maioritaria, relegando o papel da muller erróneamente tan só as tarefas de administración. Pois ben, era moita hora de recordar esas figuras femininas que se labraron un espazo nun mercado laboral moi masculinizado e que grazas ao traballo da Asociación de Estudos Históricos UME e a súa presidenta Marisol Souto, agora ven de ser merecidamente recoñecido. E que dende esta mesma semana o Centro de Interpretación da Mina acolle a mostra Mulleres a pé de mina, unha colección con 40 historias de outras tantas mulleres que foron quendo ocupar un lugar na explotación pontesa en departamentos como informática, xeoloxía, enxeñaría ou topografía. María Teresa Penabad, Isabel Pintos, Herminia Franco e a mesma Marisol Souto foron algunhas desas mulleres que atoparon o seu lugar nun sector tradicionalmente ocupado por homes e onde ata agora non tiñan visibilidade. De feito, a propia Souto foi a encargada de recompilar a historia de todas as figuras femininas que precisaban ver recoñecido o seu papel fundamental nos 40 anos de historia do xacemento pontés. Esta é unha exposición que fixemos dende a Asociación de Estudios Históricos UME, unha exposición que eu penso que ten o seu lugar e a súa cabida neste local, que é o Museo da Mina, porque cada vez que visitaba un museo mineiro botaban falta as mulleres da mina das Pontes, porque penso que fixemos unha labor importante, que fomos mineiras, que fixemos o noso, desenvolvemos o noso traballo o mellor que puidemos, fixemos o que nos mandaron, unhas chegaron máis arriba, outras máis abaixo, pero todas cumprimos un papel fundamental, que foi dar apoio á tecnoloxía e o traballo que se desenrolou durante 40 anos nesta mina das Pontes. O título, Mulleres a pé de mina, indica precisamente iso, porque hai moita xente que pensa que as mulleres só estivemos nas oficinas, e non foi así. Aquí houve moitas mulleres topógrafas, mulleres da limpeza, mulleres en xeotecnia, en hidroxeoloxía, en proxectos, en topografía, que iban habitualmente á mina, que tiñan que estar na mina, que era o seu posto de traballo, e esas mulleres pasaron sempre invisibilizadas, porque era como que sempre lles mandaba un home.
E entón penso que con esta exposición, bueno, pois que se cumple un pouco, pois se equilibra un pouco de alguna maneira ese papel de homes, mulleres na mina das Pontes. Despois de 40 anos de traballo e de outros casi 20 que leva pechado a mina, penso que era o momento, porque nós non somos eternas, ou seja, todas peinamos canas e penso que velas aquí agora como estamos vendoas, todas estas mulleres, que é unha ledicia para min e para elas tamén, porque ningún esperaba acabar nun museo. O que desexamos é que esta exposición se vexa, este aberta ao público e continúe por moitos anos. Mulleres a pé de mina é un merecido recoñecemento a mulleres precisamente como María Eugenia Hernández, a primeira muller que entrou na parte técnica da mina e que incluso foi xefa de formación de Endesa, a Maruja, esa primeira limpadora da Calvo Sotelo, e tamén as que de xeito menos directo estaban implicadas no día a día da mina, como Carmen Fernández, do Bar La Cueva, Arcadia Díaz, do Atallo, ou Julia Fernández, do 123, e que a diario preparaban bocadillos e o xantar aos traballadores e traballadoras de Endesa. Todo isto nunha época na que, tal e como recoñecen as propias protagonistas, as mulleres tiñan que facer o dobre que os seus compañeiros para que fosen recoñecidas, e tamén, nalgunha que outra ocasión, tiveron que lidiar coa discriminación por cuestións de xénero. Para mí foi un privilexio poder acceder á mina e eu sentime ben dentro de que había, bueno, pois outras cousas que non eran ao mellor tan agradables, que sempre como se pensaba que as mulleres non podíamos estar en certos sitios, non? Pero, bueno, en xeral eu estuve moi feliz, moi contenta e bueno, animo moito ás chavalas que peleen polo que queren e polo que lles gusta e que se pode conseguir. Todo se pode conseguir si se pelea. También estuve en un departamento eminentemente de hombres, pues éramos 26 hombres y una mujer, que era yo. Y la verdad es que ningún problema tampoco. O sea, fue una época muy buena de nuestra vida, de mi vida. Los mejores años los pasamos allí. Y después, en cuanto al trabajo, bueno, yo lo desempeñé, yo pienso que lo mejor que pude y nadie tuvo que decirme nada. Y al contrario, la verdad es que mis compañeros siempre miraron por mí, bueno, nos llevamos muy bien, la verdad. Tuve discriminaciones de género, como todo el mundo, pero bueno, simplemente hay que saber lidiar con ello y yo creo que supe. Y estoy orgullosa. Doeuche moito. Claro, hay veces que claro, que te revela, o sea, que lo pasas mal por ciertos comentarios, que se hacían y cosas y no te consideraban como si fuera un hombre no se le cuestionaba nada, a ti sí, a ti lo tenías que demostrar doblemente, pero bueno, yo supe lidiar o creo que supe lidiar y yo pienso que era mejor el ambiente que teníamos allí de familiaridad. Fueron los mejores años de mi vida, estuve allí encantada y entonces eso le das importancia en aquel momento, después, bueno, pues lo asumes y ya está. Ademais da de La Bouza, María José Cal ou Marisol Souto, a historia da mina das Pontes tamén está protagonizada por Gloria Bellas, Manuela Gómez, Marimar López, Marta Arias, Herminia Franco e así un listado de ata 40 mulleres que tamén foron imprescindibles para o éxito da Calvo Sotelo e de Endesa e que grazas a esta homenaxe agora deixan de ser invisibles para ver recoñecida a súa importante labor no día a día dun dos piares económicos que fixo das Pontes o concello que é neste momento. Mulleres a pé de mina poderá visitarse no Centro de Interpretación da Mina en horario de mañá, de luns a venres, e contactando previamente coa dirección de UME. Entramos xa no Nadal. O pasado venres procedíase o acendido do alumeado que ao longo destes días vais encargar de poñer a luz e a cor por todas as rúas tanto da vila, do centro urbano como das parroquias. Tamén podemos desfrutar neste primeiro acto do Nadal do concerto do Xialambona. As Pontes alumeábase o pasado venres da man do tradicional acto de acendido do alumeado de Nadal, unha convocatoria na que ata chuvia quixo facer acto de presenza, pero que non lle quitou ningún ápice de protagonismo o acto de inicio do Nadal por excelencia. A cita diante da Casa do Concello estivo protagonizada este ano polos integrantes das Panaes e a Asociación A Xanela, responsables nesta edición da conta atrás coa que o centro urbano se cheu de fermosas figuras de luces de cores. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
Un aplauso para Xita Faral, que a semana que nos xogou hoxe. Con eles elas o alcalde Valentín González Formoso, que se sumaba a este inicio oficial do Nadal, damando os seus bons desexos para estas festas e coa ilusión dunhas datas que van a ategar de visitantes e veciños de todas as cidades e as rúas da nosa vila. Tras o seu discurso, tocaba quedar abrallados cos diferentes elementos lumínicos que este ano se instalaron polos xardíns municipais ou na casa do Concello, onde podemos atopar un árbore de Nadal, un poal de elfos, os renos de Papá Noel, unha fermosa carruaxe, unha casiña de xenxibre e até un agasallo xigante no que tomar unha desas fotos perfectas para a nosa tarxeta de felicitación. Outro dos puntos de interese está no escaparate da Casa do Peso, cunha árbore deseñada en elementos de ganchillo polas integrantes de Puntadas con Agarimo e que completaron con distintos elfos de Papá Noel e unha estrela moi especial en madeira torneada polo colectivo precisamente de Amigos da Madeira. E tras visitar os diferentes elementos da iluminación de Nadal, a festa continuaba xa cuberto, coa formación Uxía Lambona e a Banda Molona, unha agrupación musical infantil que trouxe ata as Pontes os seus últimos éxitos, Damando Disco e Carballeira. É que nada mellor que a música en galego para dar a benvida a unha das épocas do ano máis máxicas e agardadas non só para as crianzas, senón tamén para o público de máis idade. Agora queda por diante case un mes cun programa de actividades de todo tipo e para gustos do máis variopintos e que volverá a convertir a nosa vila nun dos referentes das festas do Nadal de toda a comarca. Seguimos con máis actividades do Nadal. De feito, nestes momentos continúase o concerto da rondalla Vila das Pontes na Casa do Peso, pero iso sí, temos novas e interesantes actividades de cara á fin de semana. Vimos de estrear o Nadal damando un clásico como Acendido do Alumeado, pero este tan só foi o punto de partida de 3 semanas de programación do máis intensas e con actividades para todos os gustos e idades. De feito, nestes momentos continúa o tradicional concerto de panxoliñas da rondalla Vila das Pontes na Casa do Peso, pero por diante temos moitos días de actividades do máis atractivas. Unha das máis populares chega mañá coa gala de baile solidario que van protagonizar as escolas municipais de danza clásica e baile moderno. Teremos ata 3 pases do festival co que pechaban o curso 24-25, Jotam, unha homenaxe ao truculento mundo no que nacía un dos malvados máis carismáticos e a vez queridos do cómic, o Joker, e que por riba vai ter unha fin solitaria, xa que todo o recadado vai ter como destino a entidade das Panais. Así teremos un primeiro pase de Jotan ás 4:30 da tarde e outro ás 6, os dous damando os alumnos e alumnas máis novos da escola. Xa ás 8:30 haberá unha función, neste caso, co alumnado adulto como protagonista. As localidades xa se poñían á venda esta mesma tarde e tamén onte mesmo, pero iso sí, as que queden libres vanse poñer á venda na billetera do lobby unhas horas antes do inicio do espectáculo e incluso haberá fila cero para poder colaborar con esta entidade. E xa o martes chegan outros pequenos artistas, neste caso en do Conservatorio Departamento de Estimulación Musical Tempera, que dirixe a mestra Elena Tenreiro, que volven a apostar por dar conta da súa arte cunha nova edición do Pequenadal, como dicíamos o martes 16 dende as 5 da tarde no lobby e con entrada gratuita. Do lobby á Casa do Peso, pero neste caso o mércores e cun cambio de protagonistas, porque tamén a Escola Municipal de Acordeóns volve subirse ao escenario baixo a batuta de Jorge Vázquez e con repertorio ateigado de clásicos do Nadal. O concerto, que será de entrada libre, está programado para as 7 da tarde.
Seguimos con máis música, porque para o xoves 18 novamente temos cita co Conservatorio. Neste caso, cos diferentes conxuntos musicais do centro, cun concerto que arrincará ás 7 da tarde no Auditorio Municipal Alobi e con entrada de balde ata completar aforo. E o venres teremos outro clásico xa que non podía faltar na programación destas datas. O Festival de Nadal de Picariños dende as 6 da tarde na Casa do Peso para nenos e nenas de entre 2 e 8 anos. De cara a fin de semana, temos unha novidade para o público adulto coa verbena que o sábado 20 ás 6 da tarde vai protagonizar a Orquestra Los Satélites no patio de Santa María. E para pechar semana, o domingo 21, chega a Maxia co Festival de Ilusionismo As Pontes ten Maxia dende as 7 da tarde no Alobi. Bon Gincó, Dania Díaz, Murphy, Edama e Pello Rivas serán este ano os protagonistas dos trucos máis incribles e as fantasías máis inexplicables nun espectáculo do que xa podemos mercar a nosa entrada, como é habitual na web aspontes.sacatoentrada.es. E non podía faltar todo un clásico, porque o 5 de xaneiro teremos novamente as súas majestades Melchor, Gaspar e Baltasar nas rúas da nosa vila. De feito, estes días abríase o prazo para que os pequenos e pequenas da nosa vila se anotasen na cabalgata real e acompañen as súas majestades do Oriente neste percorrido. Foi tal a afluencia que se esgotaron as prazas dispoñibles. A visita das súas majestades Melchor, Gaspar e Baltasar ás Pontes sempre é sinónimo de éxito. E agora que precisan da axuda dos nenos e nenas da vila para percorrer as rúas do centro urbano 5 de xaneiro, a expectación por compartir carroza cos magos é aínda maior. De feito, a Concellería de Cultura volvía a ofrecer aos máis pequenos da casa a oportunidade de formar parte do seu séquito real, tanto nas carrozas como escoltando xa a pé o percorrido das súas majestades. A oferta foi tan atractiva que as 112 prazas habilitadas non foron suficientes para a demanda que se rexistraba, polo que se creou ata unha lista de espera para posibles baixas. 43 nenos e nenas percorrerán as rúas da vila nas 6 carruaxes que este ano conformarán a comitiva real e outros 70 irán a pé, acompañando neste caso os 3 vehículos nos que viaxarán Melchor, Gaspar e Baltasar o vindeiro 5 de xaneiro. En canto ao percorrido, seguirase as liñas xerais de outros anos, sempre cando o tempo non obriga a modificar a programación da xornada. Así, a cabalgata real partirá ás 6 da tarde da avenida Montecaxado. Iso si, os pequenos paxes deberán estar xa ali ás 5:30 para ir ocupando os seus lugares, xunto cos monitores e monitoras que se encargarán da vixianza de cada grupo. Co Solpor arrincará a comitiva real que pasará pola avenida de Ortigueira, avenida de Castelao ou avenida de Galicia, entre outras localizacións, repartindo 500 kilos de doces e moito confeti. Tras saudar ao público que se atope nas rúas, Melchor, Gaspar e Baltasar ofrecerá unha recepción no Auditorio Municipal Alobi na que todos os nenos e nenas que así o desexen poderán achegarse ao seu mago favorito e trasladarlle eses desexos de última hora para que a árbore do 6 de xaneiro conte con todos os agasallos posibles. E dun clásico como é a cabalgata de Reis a outro destas datas como é a campaña de Coempo Merca nas Pontes e que xa está en marcha. Interesantes premios e tamén novidades neste caso nas bases para poder participar nestes sorteos. Merca nas Pontes é xa todo un clásico do noso Nadal e, por suposto, en de Coempo non podían deixar pasar unha das campañas que máis retorno económico deixan nos establecementos locais. De feito, xa pasada semana arrancaba o reparto de boletos polas nosas compras para participar nos distintos sorteos que este ano van integrar esta proposta comercial e con premios que van ser todo un atractivo. Volverán os premios en metálico con 600 euros en xogo, da man de 2 cheques de 300 euros cada un e un premio especial dun escaparate valorado en 6.000 euros, no que atopamos un televisor, un teléfono móvil, unha bicicleta eléctrica ou unha videoconsola. Para esta edición, Merca nas Pontes vai mudar un pouco o seu tradicional sorteo de agasallos. Así, o de 19 ás 9:30 da mañá, nas oficinas de Coempo, sortearase o primeiro cheque de 300 euros entre as papeletas cubertas nos comercios adheridos á campaña ata ese mesmo día. Xa o 9 de xaneiro terá lugar o sorteo do escaparate tamén nas oficinas de Coempo entre os boletos recollidos durante toda a campaña. Iso sí, o afortunado ou afortunada deberá estar atento ao teléfono, xa que de non coller a chamada en 2 intentos volverás a sortear o escaparate. Ese mesmo día tamén se vai sortear un segundo cheque de 300 euros, neste caso mediante a aplicación móvil de Coempo, e onde temos que ir subindo os tickets de compra deses días. Vai ser un sorteo presencial, polo que é necesario estar no lugar que se indique cos tickets na man para poder optar a ese premio. Finalmente, teremos un sorteo dun iPad, tamén entre os usuarios da aplicación de Coempo, o 7 de xaneiro. A semana de roscón de Reis pode traer consigo un agasallo, porque as panaderías locais adheridas á campaña e que vendan roscóns os días 5 e 6 de xaneiro poden levar agochados os osiños de Coempo, que implican gañar un premio de 10 euros para canxear en calquer local participante. Para consultar todas estas novidades, Coempo xa publicou na súa web www.coempo.es as bases íntegras desta exitosa e xa tradicional campaña de Nadal.
Tamén o Nadal foi o eixo central dun novo encontro do programa de lectura para maiores de 55 anos Relendo da Vida. Neste caso recibían na Biblioteca Ribera Rouco a Edil de Cultura Leonor Tenreiro, que deu conta das distintas actividades das que imos poder desfrutar ao longo destas semanas. Relendo a Vida regresaba esta semana á Biblioteca Ribera Rouco. Foi da man dunha sesión que estivo precisamente dedicada ao Nadal e a unhas festas que contan tras de si cunha tradición en a bagaxe do máis variopinta segundo o lugar no que se celebren. A sesión que estivo dirixida pola bibliotecaria Nabel Alonso contou cunha decena de participantes que comezaron, como xa é habitual, dando lectura a un díptico no que se recompilan as distintas tradicións e personaxes destas datas. Así, ademais dos Reis Magos ou figuras como a Palpador ou o Lenchero, tamén se deu conta de tradicións que nestas semanas son típicas noutros países. Por exemplo, no Xapón, o día de Noiteboa, as familias van cear o KFC. En Austria, teñen a un Papá Noel malvado de nome Krampus. En Italia, a figura máxica do Nadal é a Ben de Fama. E na Alemanha, contan con San Nicolás. Ademais, este repaso houbo tempo para falar de tradicións nos outros puntos do planeta, dende a árbore xigante da Casa Branca, coa que se festexa a celebración xudea do Hanukkah, ata os poemas de Nadal que se escriben en Letonia, os secuestros a cambio de xoguetes das crianzas serbias ou as teas de araña, típicas na Ucraína como decoración nestas festas. Por suposto, Nadal Pontés tamén estivo do máis presente nesta sesión. Así, a concelleira de Cultura Lona Tenreiro sumábase esta convocatoria e deu conta do intenso programa que este ano se deseñou dende o seu departamento para estas festas e que compartiu coas presentes. Unha desas actividades é o teatro que onte mesmo chegaba á Casa do Peso, unha iniciativa dirixida aos máis pequenos da casa, as crianzas de 4 anos en diante, da man da compañía O Cubo e a súa montaxe O Bo. Xoves na Biblia volvía onte a un escenario onde sempre é benvido este programa, a Casa do Peso. Ali tocaba volver desfrutar do teatro e interpretación para as crianzas tras varias semanas de actividades máis centradas no fomento da creatividade artística dos máis novos, con talleres de pintura, debuxo ou chapas, ou incluso no propio descubrimento do que nos rodea, como foi o caso do Obradoiro de Mulleres Científicas ou Escritoras, que tamén protagonizaron estas últimas sesións. De feito, onte tivemos a visita da compañía O Cubo, unha formación que nas súas montaxes aúna monicreques, historias do máis interesantes, acrobacias, maxia, circo e teatro en movimento. Da man de Bo, a formación integrada por Sofía Espiñeira e Roberto Casal presentou aos nenos e nenas que se achegaron ata a Casa do Peso unha historia dunha familia desplazada do seu fogar, que o único que desexa é poder voar como os paxaros ou as nubes e alcanzar a inmensidade do ceo e a liberdade que iso significa. Bo trouxe ata do Peso unha mestura única de danza, circo e acrobacias en estrutura, un exemplo de teatro físico no que tamén outros elementos como a música e, por suposto, o humor xogaron un papel trascendental nunha historia cos soños como eixo central e o traballo que supón alcanzalos, pero iso sí, que fixo as delicias de crianzas e tamén de adultos. Xa a vindeira semana chegan a Xoves na Biblia os mellores trucos e ilusións de sempre da man do espectáculo do Nadal Toca Maxia, coa artista Sara Rodríguez, e mediante o proxecto Magia en la Manga que a ilusionista comparte con Óscar Fernández e Carlos Tómico. A función dirixida a nenos e nenas de 6 anos en diante vai ser de entrada libre ata completar aforo e novamente vai ter como escenario a Casa do Peso dende as 6 da tarde. Cambiamos radicalmente de asunto. Ímonos agora ata o Departamento de Benestar Social, porque precisamente esta mesma semana acollía un curso formativo da Asociación Autismo Galicia, unha iniciativa coa que se busca eliminar as barreiras e que as persoas con trastorno de espectro autista poidan participar en todo tipo de actividades, dende culturais a deportivas.
A Federación Autismo Galicia escolleu a nosa vila como escenario da súa última xornada formativa sobre a eliminación de barreiras cognitivas para crear entornos amigables para persoas con autismo. Así, o pasado martes, preto dunha trintena de persoas vencelladas con sectores como o deporte, a cultura, a terapia ocupacional, o tempo libre, a educación ou interesadas en achegarse a este tema, acudiron á Casa do Peso a unha sesión formativa na que se presentaron diferentes liñas de actuación para facilitar a participación plena das persoas con autismo na vida comunitaria. Da Manda Técnica de Autismo Galicia, Silvia Gómez, e a actual coordinadora de As Pontes Aspanaes, Ana Belando, as persoas participantes puideron tomar boa nota das diferentes ferramentas que se poden poñer en marcha para promover a inclusión das persoas con autismo ou con dificultades de comunicación ou cognitivas en actividades culturais, deportivas ou de ocio, e que deste xeito se creen contornas máis comprensibles e accesibles para todas as persoas. Crear espazos públicos e privados amigables, nos que se facilite o acceso e a participación de todos, foi o eixo central das distintas medidas que ofreceron as expertas. Así abordouse a importancia de instalar pictogramas e unha sinalización clara que axuden a orientación nun edificio público, por exemplo, a crear formularios sinxelos en institucións de atención médica ou administrativa, que é necesario usar unha linguaxe simplificada ou formatos visuais concretos, sen información innecesaria, son algunhas das medidas que poden axudar a mellorar a accesibilidade cognitiva en lugares públicos. Unha serie de prácticas sinxelas que, tal como apuntaron as expertas, permiten garantir os dereitos deste colectivo e tamén de outras xeracións, como a xente de idade avanzada ou con problemas de visión ou auditivos, e as que ás veces as barreiras, non só arquitectónicas, non lle poñen nada fácil para o seu día a día. Máis cousas, porque mañá temos novas xornadas micolóxicas aquí nas Pontes, neste caso da man da Asociación Micolóxica Poupariña. A primeira actividade que desenvolven dende a refundación deste colectivo e que vai contar con grandes coñecedores do mundo da micoloxía. A Asociación Micolóxica Poupariña vai celebrar mañás que serán as súas primeiras xornadas formativas dende a súa refundación. Unha oportunidade única para que as persoas xeareiras do mundo dos fungos e dos cogomelos e tamén os xa expertos na materia amplíen os seus coñecementos sobre a mesma da man dunha xornada formativa protagonizada por grandes coñecedores deste eido. Baixo o título Seguridade Alimentaria no ámbito da micoloxía, saúde, consumo e legislación, a Casa do Peso vai acoller a visita de 5 homes e mulleres coñecedores do mundo da micoloxía en todos os seus ámbitos, dende a súa historia, ata a legislación vixente que existe sobre esta materia e, por suposto, con gran formación no que a identificación de exemplares se refire. Trátase unha xornada de participación totalmente aberta que vai estar inaugurada polo alcalde Valentín González Formoso e o presidente de Poupariña, Miño Guerreiro, que arrincará ás 10 da mañá. Ás 10:15 teremos a primeira das 3 poñencias, neste caso sobre a historia da micoloxía en Galicia, e que vai ofrecer a presidenta do Grupo Micolóxico Galego Luís Freire, Marisa Castro. O seu remate teremos o presidente da Asociación Micolóxica Lucus, Julián Alonso, que abordará a seguridade alimentaria no consumo de cogomelos. Para pechar a convocatoria, ás 12:15, contarase con José Mouriño Cuba, Antonio Díaz Calvo e Eugenio Leira Nogales, que tratarán temas como o marco normativo do consumo de cogomelos e a seguridade alimentaria a hora da súa recollida e preparación. Como apuntábamos, tratase dunha xornada de participación totalmente libre, sen inscripción previa, pero con aforo limitado. Da Asociación Poupariña a Casa do Mel de Goente, porque esta mesma tarde iniciábanse as catas dunha nova edición do seu concurso anual de cata de meles claras e escuras. Mañá coñeceremos o nome dos néctares gañadores. A Casa do Mel de Goente vai dar a coñecer mañá o nome dos gañadores e gañadoras da edición número 18 de Todo un Clásico, o seu concurso anual de meles claras e escuras, e que se volvía a convocar o pasado mes. Así, esta mesma tarde, nas propias instalacións da Casa do Mel de Goente, tivo lugar a cata por parte do xurado de todas as propostas presentadas, pero non vai ser ata mañá cando se den a coñecer os resultados e valoracións finais, das que van sair os mellores néctares desta última colleita. De feito, a xenda de mañá na Casa do Mel non vai estar composta únicamente por unha entrega de diplomas, senón que tamén se vai incluir unha interesante xornada formativa dende as 6 da tarde da man do cociñeiro Antonio Díaz Calvo, que ofrecerá unha charla sobre o uso do mel na cociña. Xa ao seu remate, ás 7, terá lugar a entrega de premios aos mellores meles do ano e unha cata das propostas presentadas, e da que poderán desfrutar todos os veciños e veciñas que desexen participar nesta convocatoria, xa que a entrada será totalmente gratuita. E imos con máis propostas de cara á fin de semana. O cine pode ser unha moi boa alternativa para desfrutar do sábado e domingo, e como sempre na carteleira da Casa do Peso temos dúas interesantes proxeccións para estes días.
A programación de Nadal, da que xa estamos a desfrutar grazas á Concellería de Cultura, tamén inclúe nestas semanas unha clara aposta polo mellor cine de estrea. E de feito, tanto mañá como o domingo, temos dous claros exemplos de que para ver unha boa película e por riba éxito de taquilla non hai que marchar moi lonxe. Abonda con achegarse ata Casa do Peso, onde mañá e tamén o domingo na sesión infantil, neste caso das 5 menos cuarto, teremos a segunda parte de Wicked. A película baseada no Mago de Oz, con Ariana Grande e Cynthia Erivo, chega ás Pontes para darnos a coñecer o desenlace da historia da amizade entre as bruxas Glinda e Elfaba. ¡Es la bruja malvada! Por mucho que agites esa varita, no tienes poderes de verdad. Soy un personaje público. La gente espera que... ¿Mientas? que sea una inspiración. No quieres renunciar a esto. ¿Quién podría? Lo sabes muy bien. Hay una casa volando por los aires. Voy a ver al mago. Traedme la escoba de la bruja malvada del oeste como prueba de que ha muerto. ¡Pare! Esto se nos ha ido de las manos. Elfaba, vienen a por ti. Mírame bien. Pero no con tus ojos. Con los suyos. I've heard it said that people come into our lives for a reason. Este es el plan. ¿No tengo plan? Pues yo sí. Oh, gracias a Odin. ¿No te has enterado? E para a sesión adulta do sábado das 7:30 da noite e tamén do domingo ás 7:30 da tarde, tenemos un grande da pantalla, Luís Tosar, que volve ser noticia da Man de Golpes, un thriller dirixido por Rafael Cobos e onde actor galego comparte protagonismo con Jesús Carroza e Teresa Garzón. Golpes narra a historia dun delincuente que sae do cárcere en plenos anos 80 e que debe afrontar unha serie de débedas, polo que precisa de carto rápido. Nada mellor que reunir a súa antiga banda e planificar varios atracos a diferentes sucursais da zona. En el mismo sitio que tú. Dicen que está ahí. ¿Cuánto quiere por el terreno? Muchos millones, no los tiene. Que ya sé dónde está papá, Sabino. Está aquí enterrado en el pueblo. ¿Cómo lo sabes? Porque llevo años buscándolo. Lo voy a sacar y lo voy a enterrar como se merece. Tú no tendrás por ahí 8 millones para prestarme, ¿no? Pues también era tu padre, Sabino. Lo único que quiero es que me ayude. ¿Y qué coño quieres que haga? ¿Qué quieres que haga? ¿Que te deje robar? La caja gorda está en el del fondo. Es guardia de seguridad, pero no lleva pistola. ¡Venga! ¡Al suelo, hostia! ¡Que no se mueva nadie! Golpes e Wicked son dúas grandes alternativas para desfrutar desta fin de semana de descanso xa con Nadal en marcha e incluso coa facilidade de mercar as nosas entradas sen sair da casa con tan só acceder á web aspontes.sacatoentrada.es. Por suposto, para os máis clásicos tamén se abrirá a billeteira da Casa do Peso 30 minutos denantes de cada pase para poñer á venda as localidades libres. Cambiamos de ubicación, cambiamos tamén de actividade, porque o vindeiro 3 de xaneiro a velocidade vai volver tomar o circuito municipal de As Pontes. Vai ser da man do programa Racing Experience, unha oportunidade única para poñernos ao volante dun auténtico vehículo de rallies.
O Circuito Municipal de Cars vai acoller coa chegada do ano novo unha interesante actividade. Trátase da Racing Experience, un evento de conducción de vehículos de competición oficial, mediante o cal unha vintena de veciños e veciñas van poder saber o que supón poñerse ao volante dun coche oficial de rallies. A iniciativa, impulsada polo Departamento Municipal de Deportes, o equipo TRS, vaise desenvolver na xornada do 3 de xaneiro no Circuito das Pontes e, en verbas do alcalde Valentín González Formoso, vai ser unha oportunidade perfecta para dar a coñecer estas instalacións e achegar o mundo do motor á veciñanza. Presentamos o programa Rally Experience As Pontes. Nunha localidade como a nosa, na que o circuito de Cars adquire cada vez máis protagonismo, o certo é que queremos empezar a ofertar a aqueles que non teñen a disponibilidade de ter un coche, un vehículo, un kart, unha moto incluso, para disfrutar o circuito, que o poda facer directamente a través desta experiencia. 20 veciños, veciñas de As Pontes que mediante sorteo, en un período previo de inscripción que iníciase mañán e remata o día 30 de decembro deste ano, van a poder disfrutar o día 2 de xaneiro desta experiencia, que significa estar toda unha mañá e unha tarde correndo con un vehículo oficial de rally, que é dos que están a participar no Campeonato de España de rallies. Temos a intención de que todo aquel ou aquela que teña o interés por probar esta experiencia poida facelo. Creemos que vai a ser moi demandada, porque a afición ao motor é enorme na nosa vila, e creo que gracias a TRS, a través de TRS, teremos a oportunidade de disfrutar, tendo como soporte a un equipo como TRS, que é quen organiza e dá soporte a todo o que ten que ver con Renault Competición a nivel nacional. Por tanto, para nós é unha data importante ver tamén cumprida esa vocación de que o circuito de Cars tamén seña disfrutable por todo aquilo aquela que teña esa afición dentro de sí mesmo, pero que en calquer caso non teña oportunidade de disfrutar desta experiencia, porque, lóxicamente, non todo o mundo se adica ao mundo dos rallies e ten a posibilidade de facelo. Agora, aficionados ao motor hai en volumen enorme. Por tanto, creo que esta oportunidade é un comenzo, simplemente, do que queremos facer, que ir escalando as posibilidades de uso deste circuito para as persoas que teñan interés e afección polo motor nas tres disciplinas, no karting, no coche e tamén no motociclismo, e que o podan disfrutar a través de escolas municipais para os cales non necesiten dispor dese vehículo, dese orzamento que, lóxicamente, se escapa a moita xente. A cita que se presentaba esta mesma semana vai estar organizada polo equipo TRS e vai se dividir en 3 partes. Así, as 20 persoas que participen nesta actividade, en grupos, asistirán primeiramente a unha clase teórica. Despois tocará aplicar nun coche habitual o aprendido, iso sí, sobre o asfalto do circuito municipal, onde contarán con 3 voltas para recoñecer o trazado. E, finalmente, na compañía dun piloto profesional e a bordo dun coche de competición, poderán repetir o traxecto durante outras 3 voltas ao circuito. A cita, que será de participación gratuita, está aberta a calquera persoa maior de idade e, como requisito, abonda con que se saiba conducir, xa que non é imprescindible ter carné. Iso sí, é necesario anotarse no teléfono 673 200 639. Tal e como apuntábamos, as plazas son limitadas, polo que haberá un sorteo público de rexistrarse o maior número de solicitudes que de vacantes, como explicaban dende a Concellería de Deportes. Convidamos dentro do Concello das Pontes a toda a veciñanza que se anime, porque, como decía José, non teñen que ser só afeccionados ao motor, sino toda a xente que teña unha curiosidade, ou o contrario, que non lle gusta este mundo, para coñecer máis e ver o divertido que pode chegar a ser, que se inscriban nese teléfono 673 200 639. Ata o día 30 e o día 3 de xaneiro verémonos no circuito, faremos un sorteo público e os agraciados disfrutaremos dunha xornada ben bonita no circuito das Pontes. As inscripcións xa están abertas e as persoas interesadas terán ata o día 30 deste mes para poñerse en contacto coa organización e anotarse e así desfrutar desta experiencia única ao volante. Seguimos a falar de velocidade, porque a pasada fin de semana tiñamos terceira edición do Máster Vila das Pontes, organizado polo Clube ACAP e con Ferrolán como gañador, o integrante da escudería Ferrol, Pablo Rey.
A velocidade e unha pericia sen igual ao volante foron os dous principais atractivos da terceira edición do Máster Viladas Pontes de Automobilismo e que pasado domingo tivo como escenario o circuito de Cars municipal. A proba organizada polo Automóvil Club As Pontes logrou reunir a 29 vehículos dunha dúcia de clubes de toda Galicia que en eliminatorias a dous competiron por facerse co título Pontes nunha proba de slalom onde os mellores foron aqueles que cumpriron co percorrido no menor tempo posible e por riba sen penalizacións. O título desta cita foi para Pablo Rey Vázquez, da escudería Ferrol, que se fixo co primeiro posto no podium da man do seu Suzuki Swift N5, tras marcar o mellor tempo nunha final na que tivo que competir co somocino Vicente Cabarcos e o seu BMW M3 E36. No terceiro lugar quedaba o piloto do Automóvil Club As Pontes, Richard Franco Casas, co seu Peugeot 106, e como cuarto clasificado, outro integrante do Automóvil Club As Pontes, Manuel Trevín, co seu BMW Compact. Os gañadores da cita recibiron cada seu trofeo nun acto que estivo presidido pola Dilde Deportes Elena López. Pois agora sí, rematamos. Como sempre, agradecerles a súa confianza nesta casa. Recordarles que volvemos ao vindeiro venres, pero que a información continúa, tanto en Radio me tenemos a venres a 1:30 da tarde, como aquí nas Pontes hoxe, todos os venres dende as 9:30 da noite. A semana de, como sempre, as redes sociais e a web do Concello, aspontes.org, poden nos manter informados e o día das últimas novidades da nosa vila. Nos volvemos o venres. Moitísimas gracias por acompañarnos e feliz semana.